Carme é a nosa mestra en recuperar saberes. Ola de novo, outro día máis compartindo saberes e sabores nesta Universidade do Campo, en Polorrejo. Hoxe imos a facer unhas verduriñas ao natural para que nos duren para todo o ano. Ide tomando nota porque xa veredes que sinxeliño é. Precisaremos unha coliflor pequena, 100 gramos de cenorias, 200 gramos de feixóns verdes, unha chisca de sal e unhas gotiñas de limón, 1 litro de auga, unha pota e un escorredoiro, un bote de cristal e un cazo e unha billa de auga fría. Adiante, mestra! Ben, pois, mentras vos tomabades nota, eu xa fun limpando as verduriñas, vale? Para que vayamos xa tendo adiantado. E primeiro limpei unhas xudías e máis unha couve-flor, vale? As xudías e a couve-flor ímola ter que escaldar. E, por outro lado, as cenouras, que non hai que escaldalas porque non teñen esa sustancia que fai que nos quede así corchuda nos dentes, esta vámola ir pelando simplemente sin facerlle escaldado ningún. Para escaldar xa vos dixen, temos que botar, neste caso, as couve-flores e tamén as xudías. As cenouras quedamos en que non había que escaldalas, van crúas. Estas xudías son unha variedade que estamos recuperando toda unha chea de persoas na comarca do Barbanza, que nos agrupamos no Foro Ecolóxico de Barbanza e que nos distribuímos para que aquelas variedades antiguas que saben de maravilla e que aguantan ademais pois bichería ou enfermedades ou que fora e que estamos nas nosas hortas pois tratando de cultivalas, tratando de recuperalas e que non se perdan. Esperamos logo un pouquiño a que fervan aí dentro da auga 1 minuto, non máis. 1 minutiño xa nos chega. Mentras esperamos, temos a outra pota que tamén ten que ter auga e xa veredes para qué. Agora estamos pasando as hortalizas tan pronto estaban fervendo, temos que pasar polo grifo de auga fría. Por qué? Pois para que non nos queden esmolangadas, para conservar a textura un chorro de auga fría. Acordadesvos que tiñamos aquí unha auga nunha pota a ferver? Pois nesta pota temos o líquido que nos vai rechear os botes. E acordadevos que temos que empregar 1 litro de auga para poñerlle unha cucharadiña de sal, nin das de café, nin das de sopa, destas, das de postre. Remexémola un pouquiño, simplemente para que se disolva, e xa podemos apagar. E agora vamos con esta auga a encher o noso bote cas hortalizas e con este líquido. Imos coller as hortalizas e cortalas do tamaño do bote. Vale? Tomamos a medida. Esta cenoura xa cadrou que era da medida, entón ímonos quedar con esta medida. Unha vez que o temos, o que facemos é cortar a cenouriña, acordademos que está cruda. Cortámola así en 4 cuarteróns. Toca tamén cortar a xudía, por suposto, a mesma medida, entón. E cortamos xudías. Tomamos a medida, acordadevos. Temos todas as hortalizas cortadiñas e, polo tanto, xa podemos proceder a metelas no bote. Primeiro, poñemos un chisquitín da auga que tiñamos fervida con sal. ¿Sí? Para que? Para que cando empecemos a meter hortalizas non nos queden ocos sin rechear, non nos quede aire dentro sin rechear. Ben cheiño, por tanto, o noso bote cas hortalizas
E, antes de nada, temos que acabar de enchelo de auga. A auga imos a botar ata case que o borde, pero temos que deixar algo así como un cantiño para que coller unha moneda aí d1 euro tumbada, vale? E, unha vez que o temos cheo, temos que darlle o último toque que nos fai falta, que é o limón. O limón, o que fai é de conservante por un lado, ben sabedes, que para que non se desenvolvan aí microorganismos, a acidez que ten, o ácido cítrico, e polo outro lado o que fai é conservarnos estas cores tan bonitas que nos quedan a hora de partida. O verde vai ser sempre verde así, fixa os colores. Eu, antes de acabar esta clase, quería recordar e darlle as gracias a todo o que me ensinaron deses servicios de extensión agraria alá cando tiña 20 anos e fixen as prácticas da carreira. A última cousa que vos quería contar. Isto, para que se nos conserve moito tempo, temos que poñelo a esterilizar. Pero esa xa será outra clase. Así que, chao, vémonos na próxima. Que xeito máis bonito de conservar os alimentos, Carme. Imos repasar como se fai. Unha vez limpas as hortalizas, hai que escaldar durante 1 minuto a coliflor e os feixóns para que non rinchen nos dentes ao comelas unha vez conservadas. As cenorias gárdanse crúas. Unha vez escaldado os feixóns e coliflor, hai que botarlles auga fría rapidamente. Despois preparamos o líquido do recheo con auga e sal. Cortamos as hortalizas do tamaño do bote que vayamos envasar. Botamos un pouco do líquido de recheo para que non nos quede aire no bote e imos metendo as verduras da forma máis xeitosa posible. Acabamos de botarlle auga con sal ata case a beira. E engadímoslle unhas 4 ou 5 gotiñas de limón por bote para conservar as cores vivas das hortalizas. Se queredes que se conserve durante moito tempo, tedes que poñelo a esterilizar, pero esa é outra clase.